Eu chamo Alejandro, eh, son natural de unha parroquia de Lalín, de Don Ramiro, moi, o sea, unha parroquia pegadiña a Lalín. Teño 26 anos, eh, pois desde eh, o sea, fai 13 anos entrei no seminario de Lugo a estudiar pois, o que é o instituto, sin plantexarme, sin máis tampouco pois, ser sacerdote, o sea, simplemente pois, ir ao seminario, pois, estudiar o instituto como que rapaz, E pouco a pouco pois, fun descubrindo pois, que o Señor por pois, me, me estaba chamando pois, a unha vida concreta, a unha vocación concreta que é a vocación ao sacerdocio. Pois, desde aquelas pois, fun medrando no seminario, foron pasando os anos, e chegou un momento que eu tiña que plantexar pois, o que quería facer, o que quería ser da miña vida. Entón, pois, coa xuda de, pois, de moitos sacerdotes, que tuven a sorte de ter moitos e vos sacerdotes ao meu lado, por fun descubrindo a chamada de Deus que me facía para a miña vida. Entón, empecéi tamén, pois, pues, fai sete anos o Seminario Mayor, donde xa estudiamos por filosofía e teología, e fai un ano, un poquinho máis, o 12 de maio do ano pasado, pois, pues, ordenoime, o señor Obispo ordenoume diácono con outro compañero meu, e destinaronme aquí, pois, pues, para a chantada, estuve neste tempo todo aquí, e ora este sábado, pois, pues, se Deus quere, pois, pues, serei ordenado sacerdote. Tocónos vivir por esta, neste momento concreto da historia, pois non quede certo que hai pois, poucas vocacións tamén é unha chamada para os cristiáns de que sigamos rezando, sigamos pois axudando os rapaces da nosa sociedade a que non que se plantexen eles ser curas, senón que se plantexen ou reciban esa chamada que Deus fai. É Deus quen chama e nós temos que responder. Entón, pois, tamén os cristiáns debemos estar ao lado pois, deses rapaces pois que Deus chama, pero que non responden. O sea, tamén debe ser unha labor para todos nós, non porque moitas veces decimos non hai curas, eh, estamos nos lamentando seguido, pero tamén unha labor pois pues, nosa. O último que se ordenou será que foi Nicolás fai dous anos, creo. Non recordo agora certo, pero un dous anos. E despois, pois, pues, os que veñen despois nosa, vamos. E quedan dous, eh, dous rapaces no seminario maior. É verdade que temos, pois, pues, na nosa diócesis, fai uns anos, chegou un novo seminario, que é un seminario misionero do Redentoris Mater, que son rapaces pois, que veñen de fora, teñen, o sea, está formado un seminario na no nosa diócese, son seministras diócesanos, eh, pero son rapaces que veñen de fora. Música tampouco se sabría responder, o sea, concretamente, o sea, pois pues, o que vemos que a xente, sobre todo a xente nova, pois é como máis reacia a vir á igrexa, supoño que ese será un factor, pero como decía antes, ese labor nosa, o sea, de que non nos vexan os rapaces do hoxendía, que nos poden ver oscuras, a xente de igrexa poden nos ver como alguén raro. Que dizer, eu creo, o sea, con todos os nosos fallos, con todas as nosas limitacións, creo que somos xente normal, O sea, eso tamén o debemos eh na realidade, que os, os que nos ven, pues, que vexan, o sea que non hai, non sei, que tampouco non sei que cousas son as que lle tiran pues, para atrás non acercarse á igrexa. Eu podo decir sinceramente que lle debo todo a Deus e á igrexa. Eu, o sábado, serei ordeado sacerdote, pero é un sacerdocio que non é meu. É un sacerdocio, o sea, compartimos o sacerdocio de Cristo, que é del, que non lo confía a nos. Iso tamén temos que ter sempre claro. O sea, non podemos pretender, pois, cambiar as direccións da igrexa. As direccións da igrexa son claras, pero é verdade o que ti decías, que debemos, pois, cambiar a forma de que Deus chegue á vida das persoas. Agora que estábamos vivindo este tempo todo pues, con este virus de confinamento, pois pues, eu creo que unha labor unha cousa moi importante é a comunicación polas redes sociales. É claro que oxos, os rapaces, a xente nova, pois pues, está metida, estamos metidos nesse mundo mundo das redes sociais. Pois pues, tamén a Igrexa eu creo que ten que que, o sea, convivir con eso todo e tamén evangelizar por medio das redes sociais que é no que nos tocou vivir. Pois, no outro momento, tocarános outra cousa. Pero non podemos, a Igrexa vivir paralela ao mundo que nos tocou vivir. Eu, hasta, ou sea, hasta que cheguei aquí, pues, estaba no seminario estudiando. E, pois, sea, ter ese contacto pois, a xente, o sea, ser unha, unha referencia de, de igrexa para tanta xente, pois pues a min, en primeiro lugar, pois, pues, eh, pois, pues, unha certa responsabilidade, pero tamén unha grandísima alegría, o sea, de estar no medio de tanta xente, que aquí en enxantada pasa, que hai moita xente, gracias a Deus, que ven a igrexa, que ven a Santa Misa, o sea, compartir con todas esa, esas persoas pois, pues, o que eu creo sea, tanto sea pois pues, visitando enfermos as súas casas, levando a comunión, eu serei capaz cando chegue a ese momento de ter esa fe, esa mesma fe. Tamén é algo para min eh, que me chama e depois pois compartir pois na catequesis cos, con cos nenos, pequenos, ca a súa ilusión, ca, ca as travesuras, pois, o sea, é unha, o sea, a min encanta, me vamos hai cousas que son pois, pues, máis invisibles, como pode ser o tema de, de Cáritas. Que, que, o sea, Cáritas non deixa de ser pois, pues, o que a xente quere aportar e nós somos como esos mediadores que facemos chegarlle a esa xente que está necesitada. O gallá houvese un cura por parroquia, O sea, que todas as parroquias poderan estar eh cobertas por un sacerdote que lle poida celebrar a, a Eucaristía. No caso que nos tocou vivir, pois non é posible. Para nós debe ser unha responsabilidade que non debemos desatender todas esas parroquias, debemos buscar formas de que todas esas persoas pois, estén, o sea, que se sintan acollidas por un sacerdote, que se sintan acollidas por unha igrexa, pero tamén é verdade pois que a xente tamén ten que comprendernos a nós, de que podemos o que podemos, quer decir, non podemos celebrar un día pois pues, 20 misas, quer decir, entonces, o sea, por un lado e por o outro pois pues, debemos loitar por, o sea, por un entendemento. As misas os domingos, é verdade que si sí que ven... pois pues, xente do, do rural acude a misa aquí, é dicir, pois, esa xente que sinta necesidade de, de acudir á misa. Despois, pois tamén, pois, cada certo tempo imos recorrendo as parroquias todas, pois tamén por formar ali unha comunidade. A palabra de pechar a min, personalmente, non me gusta. O sea, non podemos pretender, pois, pechar parroquias, é dicir, buscar unha forma de facer comunidade unha parroquia, aquí non as hai, pero en algún lugar sí, que é unha parroquia con dúas, tres personas, que comunidade faz? Que é dicir, pois pues devemos, pues como facían os primeiros cristianos, de xuntarnos en comunidade, de buscar outras comunidades na que podamos compartir a nosa fé. Se me quedo aquí, que é unha cousa que non o sei, eh, pois se estou para, para o que o párroco tamén necesite, vamos. Podo decir con libertade que non, que non me dixeron nada, supoño que despois da ordenación pues, algo me dirán. Non podemos ser pois persoas apartadas da sociedade, debemos vivir no medio da sociedade, na, no medio da sociedade elevar a Deus a vida das persoas. Para iso, foron ordenados os sacerdotes e para iso serei ordenado eu este sábado. Moitos nervios porque está a punto de suceder algo único pois, na miña vida. Quer dizer, eu estou convencido que vai ser o día máis feliz da miña vida. O sea, no que o que tanto tempo levo esperando, pois, sentindo esa chamada de Deus, vai ser o momento en que diga ese sí, ese pois, quero ser sacerdote.